Mira, vamos a ver, hai unha realidade que non podemos escapar dela, e é que cando nace o concreto, nace deste lado. Ben, e outra realidade é que con Solo Monforte, para que nos situemos, ten os mesmos habitantes que todos os concellos provinciales. Entón, a inmensa maioría das empresas asociadas, lógicamente, pois son da provincia de Lugo. Pero iso para nós non é un problema, ou por lo menos pretendemos que non sea un problema. Para nós que se ha calificado todo o noso territorio como patrimonio é moi importante porque a nivel, digamos, patrimonial do sector é moi importante ter ese reconocemento. Logo, despois, a nivel turístico, evidentemente, ampliaría moito, pero todo o noso sector, si non contamos unhas boas infraestructuras, tamén para atender toda esa xente, tampouco vamos a ter, digamos, vamos morrer de éxito, por así decirlo.